Otilia Cabaleiro Martínez, a filla do Servando, Otilia do Servando, e polo que é conocida. Pois recordo dos primeiros anos que quedaba a xogar con unhas amigas, os meus pais se iban moito a traballar, eu conformábame co que me dicían, Tiliña, hai que facer aquilo, hai que facer o outro, ponte aí que a tiña, aí que a señora Francisca, ponte aí que a tiña. E unha vez trouxeron unha muñequiña de cartón que outra non había, e eu collín un caldeiro de agua, lavei a muñequiña de cartón, rompeu unha muñequiña, Otilia chorou todo o día. Cando os pais viñeron, foi a mamá: cala, filliña, cala, que imos a gobernar. E fixo unha fogueira de lume en riba dunha lareira que había, e como que en aos xirelos puxo má secar en riba dunha parrilla. Pero a muñequiña non gobernou. Xa de moi pequeniña gustábame ler, gustábame coser, facíamos muñequiñas de trapo e facíamos a roupa. Eu a veciña dai, e unha vez dixomela: tiñamos que buscar unha tela que fora as rayas para facerlle o vestido acampanado. E dixenlle: espera, que ten mamá unha tela de rayas e traio a eu. E que era o que antes facían os xergóns, que se enchían de follato para dormir. E fun eu collín a tiseira e cortei o xergón todo de arredor. Tiliña, quen fixo isto? Aí eu non fun, aí eu non fun. Aí non foches. Eu tanto me gustaba ir á escuela, aí non foches. Unha semana sin escuela. Como iba a ser a miña relación con Josefa? Pois a miña mellor amiga. É a mellor amiga que teño na vida. Porque en dar fillas ás veces non saben cousas que sabemos ser máis ela. A mí me gustaba do colegio todo. Casi nunca tuve un castigo. Había que ir ao monte, ao toxo, a levar os bois, a regar a veiga e a traballar. O posto da festa marchábamos o viernes. Non había coche. Era unha moto. As cousas transportábanos un camionciño que había aí en Salceda. Levábamos unha bolsa de roupa e con ela se pasaba a semana. E se dormía unha colchoneta bella ou calquera unha cousa hasta o martes que terminaba a festa, porque había sábado, domingo e lunes. No campo iba con meus pais, agarraba dos bois, cargaba o carro. A mí gustábame cargar os carros grandes, e o carro que viñera polo camiño e que fixera chión, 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 que cantara ben. Recién nos casados, entre o meu pai e meu home, dixeron nada, a montar unha granxa. Montamos unha granxa a polos. Pero claro, montouse a granxa a polos, pero queríamos facer a casa, e queríamos facer outras cousas, e os cartos non chegaban. E eu quedeime vivindo con meus pais, con miña irmán, e meu home marchou a Holanda. No 1978, pois viu o huracán, estábamos na nosa habitación e sentimos bom. E dice o veciño: ai, que caiu a granja. Quedou planchada así aquí na finca. Gracias a todos os veciños da parroquia que todos acudiron a axudar. Pois así se quitaron as galiñas todas, se escombrou e se decidiu volver a montar a granja outra vez. Tuvemos que pedir unha hipoteca, que en ese ano se pagaba a hipoteca un 19%. E así seguimos hasta o 2001, que falleceu o meu marido. O pasei moi mal, porque eu quedei viuda con 52 anos. Estando bo tempo, me gusta máis ir no tractor que marchar no coche. Vou no tractor, encontro con un falo, encontro con outro río, e encontro con outro, e fozamos. Eu disfruto da familia. Eu é raro o día que non vai á casa de todas, 3 fillas, 3 xenros, 6 netos e 2 bisnetos.
Que sentiches cando te dixeron que eras salgadense distinguida este ano? Mal. A ver, sentime nerviosa, sentime que non valía para iso. E onte o Birneto, o morriñoso pequeno onte a cenar, que estábamos a cenar, e dime, vis, cando é o día da festa, o día 21, Brais, eu vou subir ao palco a darche un abrazo. E digo eu, pero caladiño, que isto é un secreto. Dixo nada que por Salceda xa sabe todo o mundo.